paso máis por contar con nós, co Concello, para este acto inaugural. Sabedes que recoñecemos o vosso traballo e intentamos axudar sempre na medida posible. E parabéns tamén a Marcos precisamente por unhas palabras que conteñen tanta verdade e tamén que son fruto seguro da experiencia e do moito traballo que hai detrás delas. E a vos, basicamente, darvos a benvida. É un auténtico placer darvos a benvida un ano máis ao Fórum Carballo, un espazo que hoxe volve a convertirse no corazón, falábase antes aquí, de empatía, de aprendizaxe e, sobre todo, da inclusión. Damos comenzo xa a terceira xornada formativa, xa van 3 anos, e a inclusión socioeducativa, e quero empezar felicitando de corazón a Asociación Un Paso Máis por o seu traballo que é incansable, pero tamén a todas as outras entidades e institucións colaboradoras que fan posible que hoxe esteamos aquí. Como alcalde, dende logo, para min é un orgullo, é un orgullo de máis dobre. O primeiro, por ver este auditorio cheo de persoas e de familias coas ganas de aprender estrategias e ferramentas prácticas. En segundo lugar, orgulloso tamén porque este ano o programa dá un salto valiosísimo ao poñer o foco nunha perspectiva holística e, sobre todo, multidisciplinar, xa que inclúe unha mesa redonda onde escoitamos as experiencias en primeira persoa no ámbito escolar, do emprego, do ocio e da vivenda. Eu iso creo que é moi importante. Ese é o camiño, escoitar para comprender e comprender para transformar. A inclusión real, dende logo, non se herda. Como dicía Marcos, hai moitísimo traballo por diante e tamén xa moito traballo feito. Construíse día a día co compromiso das institucións, das asociacións e do tecido social. O noso reto é construir unha contorna onde as persoas con TEA non só estean, senón que poidan participar, xogar e ser parte activa do pleno dereito. Dende o Concello de Carballo seguiremos da man de Un Paso Máis, porque unha sociedade máis xusta non debe deixar nunca a ninguén atrás. Así que eu tampouco me estendo máis. Moitísimas grazas, parabéns por esta iniciativa e por estas terceiras xornadas, e que as disfrutedes e, sobre todo, que se saquen conclusións que nos permitan seguir avanzando e poder seguir transformando. Moitísimas grazas.